Si non tiveran nada que ocultar, hoxe votarían sí a comisión de investigación. Vetaron a comparecencia do señor Rueda para dar explicacións nesta Cámara. Vetaron todas as peticións que fixemos para que houbera unha investigación sobre os contratos feitos pola Xunta de Galiza. E levan 2 anos ríndose deste Parlamento e da cidadanía ocultando todos e cada un dos contratos de emerxencia da pandemia. Pero xa lles avanzo, señorías, que esta vez o final non o vai escribir o Partido Popular. Os galegos e as galegas teñen a miña palabra de que haberá comisión de investigación, porque imos usar a forza dos nosos 25 deputados para sacar á luz todo o que o Partido Popular quere esconder. Grazas ao BNG, este Parlamento vai investigar por que a empresa que dirixe a irmán do señor Feijóo recibiu 1.311 contratos a dedo, mentres Feijóo era presidente da Xunta. Imos investigar por que pagamos 470 millóns de euros de sobrecuste por hospital de Vigo. Desde logo, o BNG vai traballar para destapar todo o que o Partido Popular quere esconder. Todos os negocios con empresas amigas e con familiares do Partido Popular. Así que, xa lle lo avanzo, digan o que digan hoxe, haberá comisión de investigación. Gracias.